Ola, que tal, como están? Nos preparados para analizar un día máis a actualidade. Se hai unha noticia que eclipsa hoxe todas as demais, se aposta en liberdade da etarra Inés del Río tras a sentenza do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos que condena a España por aplicar de maneira irregular a chamada doutrina Parot. Hai hoxe unha morea de reaccións tamén en Galicia a esa decisión de Estrasburgo que lle podería abrir a porta a escarceración doutros etarras e de asasinos e violadores con 3 ou máis condenas. Será, por suposto, unha das cuestións que abordaremos na tertulia. Estamos nunha semana na que as forzas políticas galegas fan balance do ano transcorrido dende as eleccións autonómicas, así que tamén nos falaremos de como está Galicia un ano despois da segunda vitoria nas urnas de Alberto Núñez Feijóo. Hai hoxe outro protagonista destacado da xornada, o cofundador de Microsoft, Bill Gates, unha das maiores fortunas do mundo que ven de entrar no capital da construtora FCC, unha noticia que pro goberno Rajoy evidencia, demostra que medra a confianza na economía do noso país. Así que serán as cuestións das que hoxe falaremos cos nosos convidados, o profesor da Universidade de Santiago, Xesús Veiga, que ven hoxe moi arrefriado. Que tal, Suso? Benvido. Gracias. E grazas polo esforzo. Teño que conste antes do día de onte tan malo que houve en Santiago e en toda Galicia. Foi antes deso. Bueno, xa viña de antes. Bueno, pois hai que cuidarse, a ver se hoxe nos saes máis tocaducro que non, máis animado polo menos. Bueno, ímolo pasar ben. E están connosco dous xornalistas, Alfonso Ribeiro, director de Luns a Venres do Grupo Progreso. Que tal, Alfonso? Moi boas. Benvido un día máis. E Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Benvido tamén. Gracias. Bueno, pois temos moitos temas dos que falar, xa vedes, pero imos empezar como sempre en clave local, como facemos sempre no Faladoiro, falando un día máis do crime de Asunta Basterra, do que se cumpre precisamente un mes. A investigación continúa e non quixera determe nesa cuestión porque estas cousas, estas pescudas, precisan o seu tempo e non queremos tampouco entrar en especulacións que poden carecer de fundamento. Quixera referirme a outro asunto relacionado con este caso, a unhas palabras que deron moito que falar do xuíz instructor de José Antonio Vázquez Taín nunha conferencia en Vigo, seguro que as escoitastes, falando da avidez dos medios de comunicación a hora de tratar este asunto, de recabar información sobre esta cuestión. E dicía Taín, dicía el, se hai un tuit que di os datos revelan que Asunta voaba e os medios de comunicación publican fontes próximas á investigación din que Asunta voaba. Bueno, son declaracións que deron que falar, como dicía, e que se pensaba que poderían ser abordadas hoxe nunha reunión da Comisión Disciplinaria do Consello Xeral do Poder Judicial. Finalmente non foi así, pero sí que houve pronunciamentos, por exemplo, do fiscal xefe de Galicia, Carlos Varela, que pedía respeto pras víctimas. Eu non sei se vos pensades que a cousa ten que quedar aí nunha anécdota ou se habería que darlle, pois, o mellor un tirón de orellas ao xuíz Taín. Non sei como vedes. A ver, por exemplo, Luís, ti que opinas? Bueno, pois... É para tanto ou non? Non, eu creo que non é para tanto, que non é para que o Consello Xeral do Poder Judicial pois teña que intervir neste asunto. Eu diría que é unha cuestión máis anecdótica, como decías, e que, bueno, os que somos aquí de Santiago, pois, e estamos sobre todo neste sector da comunicación, pois, que coñecemos o xuíz Taín, pois sabemos que ele é unha persoa, pois, digamos, moi extrovertida, moi locuaz, que lle gusta, pois, estar... lle gusta no bon sentido, me refiro, estar nos medios de comunicación... E iso nun xuíz é bo ou é malo? Eu creo que, bueno... Non ten por que ser malo. Eu creo que como xuíz non ten por que ser malo. Como un periodista e como estando nun medio de comunicación, eso é bon. Eu creo que é bon que haxa... que che faciliten o traballo, e eu creo que neste sentido o xuíz Taín facilita o traballo. A veces, falando vulgarmente, a veces se pasa un pouquiño, penso eu que se pode, e ao mellor desde o punto de vista xa da súa carreira xudicial e onde está da xustiza, pois non é normal e probablemente, pois, nalgún momento, pois, o mellor tiña que ser algo máis comedido. Pero eu aí nesa parte tampouco quero entrar, non? Pero eu creo que tamén hai unha certa campaña, desde algún medio por magnificar o mellor esta anécdota que ocurriu nesa conferencia, e porque eu escoitei ese mismo día, e o día seguinte pola mañá en emisoras nacionais, pois que así como escandalizándose polo que, e bueno, aínda que tamén ver no seu contexto onde estaba, e aquí, ademais, nós coñecendo pois a personalidade do xuíz, que
aparte deso non quere dicir que faga mal o seu traballo, creo que hai que xulgar, e eu creo que neste sentido está facendo unha boa instrucción vendo desde fora e como xornalista, non son un técnico, por suposto. E o outro xornalista da mesa concorda, nos dá, efectivamente, como di Luís, axuda a facer o traballo, nos dá xogo tamén ao mesmo tempo, non? Sí, a verdade é esa, sí. É posible que outro día estivera desafortunado con esas declaracións, pero en calquer caso tiña razón. É dicir, os medios temos que facer un exercicio forte de autocrítica no caso Asunta, non? É dicir, o que decía, no fondo, ten toda a razón. Desde o principio dando bandazos, dando información se o móvil era económico, se o móvil... Que enseguida se desmentían, non? Cousas que se desmentían, é dicir, de alguna maneira, nós que debemos estar aí un pouco para ser un contrapeso respecto das redes sociais e respecto de 40.000 mentiras que circulan por aí, pois parece que nos deixamos levar por esa, non sei, como se tuviéramos angustia de dar a noticia e canto antes, é dicir, sin verificar as fontes, que eu penso que é o fundamental. Convertiuse isto nun espectáculo televisivo dunha magnitude insospeitada e bueno, eu vin escenas que non pensaba ver en Santiago, que é como abuchear aos pais a xente na rúa, máis propias de outras latitudes, non? E de outros lugares, non? E de outros sucesos. Por tanto, eu penso que neste caso o xuíz Zaín de alguna maneira tiña razón. É certo que non estivo acertado, pero penso que con todo iso que o Poder Judicial terá outros temas moito máis importantes do que ocuparse. O importante é que parece que a investigación a levaron correctamente, tanto el como o fiscal, e eu penso que aí é que o que temos que quedarnos, e non con esta anécdota que non deixa de ser máis que, desde o meu punto de vista, que unha frase desafortunada, non? Suso, concordas cos xornalistas? Bueno, eu que non son xornalista de profesión, eu si creo que a frase literal, o de facer alusión a rapaza morta, é especialmente desafortunada como frase. Sobre todo porque, además, foi acompañada, e isto non é responsabilidade do señor Taín, pero foi acompañada por, digamos, por un coro de risas, que, claro, dá unha sensación de frivolización sobre un asunto que, desde logo, é calquera cousa menos frívolo, non? É certo que, creo que nesa mesma conferencia, Vázquez Taín dixo algunha cousa que ten bastante relevancia e que eu creo que hai un problema serio, que é o famoso problema do segredo do sumario, dos sumarios en xeral. Aí, como diría outro Houston, temos un problema, porque se é segredo, que sexa segredo, de verdade. E claro, se non é porque hai filtracións, obviamente esas filtracións teñen que vir das instancias judiciais, non poden vir de outro territorio, vamos, non creo que haxa unha axencia de detectives encargada de... Bueno, pode vir da Garda Civil tamén, ou de outros... Perdón, das instancias judiciais ou das instancias gubernativas que están investigando calquera caso, non digo este en xeral. Entón aí, efectivamente, por ese problema enriba da mesa, ten interese o fío deste asunto ou de calquera outro. Dito eso, eu creo que a traxedia ocurrida en Santiago xa hai un mes, creo que está moi sobrecargada de circunstancias a veces accesorias, motivadas por un certo morbo social que, bueno, que existe, que non é ninguna novedade, de tal maneira que iso creo que obliga a todas as persoas que están máis directamente involucradas na investigación a ser moi prudentes, si se quere, casi até a exagerar a prudencia, e, desde logo, medirse moito nas declaracións que se fan, porque neste asunto eu creo que a estas alturas abondan as palabras, digamos, as postas en escena, e creo que, bueno, non digo que falte investigación, que estamos nelo, nesa materia, non? E certamente se ten adiantado bastantes, só transcurriu un mes, pero eu creo que iso debía de telo presente tanto o señor Taín como os demais sectores implicados. Nese sentido, eu pareceronme moi sensatas as palabras do fiscal superior de Galicia, de Carlos Varela, ao respecto. Non sei se queres añadir algo, todos con brevidade. Estou basicamente de acordo tanto no desafortunado desa frase e sobre todo en mencionar a esa pobre nena, non?
pero aparte de aí, pois, o resto da conferencia pois, trataba sobre outro asunto, e tamén coincido plenamente con Alfonso que desde tamén habría nos que estamos nos medios de facer autocrítica, porque eu creo que se foi en exceso e a veces polos medios, digamos, que moitas veces chamamos serios ou non os amarillos, e a veces parece que queríamos competir con ese tipo de periodismo no cal en España e en Galicia, pois, polo menos ata de agora non existía, había unha diferencia clara entre os programas basura das televisións e ese outro xornalismo, e agora a veces é difícil establecer a línea divisoria entre uns e outros. E además é que ainda sigue dando a sensación de que cada día desde algúns medios se intenta buscar, o sea, incitar para que aparezca algo novo e de unha cuestión que ao mellor é totalmente secundaria, facer un gran titular e despois os días seguintes pois hai que continuar con esa historia. Entón, eu creo que pasou xa un mes e ao mellor pois conviña poñer xa tratar isto con máis calma, sobre todo desde os medios desde os tradicionais e que fan periodismo e que sempre fixeron periodismo serio. Bueno, como sabedes, os pais da nena serán xulgados por un xurado popular, como establece a lei. Di o avogado de Charo Porto, a nai de Asunta Basterra, que dubida moito de que ese xurado poida ser imparcial, visto o acontecido e outros casos anteriores. Vos que pensades sobre ese asunto? A ver, o Suso, o que queira? Un tema complexo. Eu, particularmente, así en xeral, son partidario dos xurados populares. Pareceume un avance cando se puxo en riba da mesa, pero tamén son consciente de que neste tipo de asuntos tan mediáticos, digamos, tan presentes na vida social, claro, as persoas que van participar nese xurado deberían facer un esforzo especial en abstraerse claro, diría eu, non da súa condición de cidadáns, pero sí da súa condición de espectadores, por exemplo, de consumidores de información ou de noticias, para colocarse nesa tesitura tan relevante como é xulgar a unha persoa. Ben é certo que está previsto que logo haxa unha intervención dos xuíces. Eu lembro un xurado popular que absolveu un caso tamén dun asesinato en Vigo, donde foran dous, donde se daba a circunstancia unha parella homosexual fora asesinada por outra persoa, e o xurado popular en primeira instancia absolveu, porque falaba de que había un medo insuperável, unha situación que se creou na súa casa e tal. E logo foi, digamos, rectificado posteriormente. E algún caso contrario, como de Dolores Vázquez no asasinato de Rocío Bánico, condenada e despois absolta, non? O xurado, de alguna maneira, está un pouco estigmatizado, non? É dicir, hai un temor porque son máis evidentes os erros ou magnifícanse máis. No caso de Dolores Vázquez fora un deles, non? É dicir, moi coñecido. E o caso este que contaba o profesor da Rúa ao Porto de Vigo, non? Que máis recente. Sí, a verdade é que, bueno, non tería por que ser, porque, bueno, efectivamente hai un veredicto, logo, en base a ese veredicto, pois o xuez pronúnciase, pero sí é certo que neste caso, que foi un caso tremendamente mediático, dos máis mediáticos que vivimos aquí en Galicia, nun suceso deste tipo, pois a verdade é que resulta difícil ser xurado e poder abstraerse de todo o que rodeou a este caso. Luís. Sí, pero, bueno, supoño que cada caso é distinto, non? E aquí, pois, en función tamén das probas, se as hai ou non as hai, pois, ao mellor a ese xurado popular é máis fácil ou non determinar o seu fallo. Pódense equivocar, o que pasa é que a xustiza, pois, nestos casos que estamos falando, pois, puido revisar esas, ou sea que hai mecanismos, poño que cando se ve que algo, digamos, disparatado, ou que decide ese xurado, ou hai elementos de outro tipo, pois hai mecanismos para que a xusticia, os xuíces poidan volver a celebrarse ou a dictar sentencia.
E tamén os xuíces tamén se equivocan, seguro, ya que hai poucos días lle escoitaba unha entrevista ao xuíz Bermúdez que lle preguntaban: oiga, usted equivocouse algunha vez? E dixo, por suposto, bueno, non o sei, pero seguro que sí, porque claro igual que calquer claro, profesión, o xuíz o mío se equivoca. É unha actividade humana, é dicir, a verdade judicial non ten por que ser a verdade absoluta, non? El único que decía, espero non haberme equivocado en casos moi graves, que non causaran moito daño, pero seguramente coas sentencias que dictan a veces todos os días e todas as semanas, pois algunha vez se poden equivocar, non? Pero bueno, eu neste caso, bueno, creo que é o normal que sea un xurado porque lle toca e ademais, como tamén supoño que todo o mundo está moi encima, pois se aquilatará bastante ben tamén a ese nivel, non? Bueno, pois veremos que pasa. Se vos parece, imos continuar, porque temos máis cuestións das que falar. Imos cambiar radicalmente de tercio, imos falar da situación en Galicia, onde cumpríase un ano das eleccións autonómicas, nas que Feijóo revalidou e ampliou a maioría absoluta, e semana, por tanto, de valoracións por parte das forzas políticas. Eu quixera pedirvos tamén a vos unha valoración de como está Galicia un ano despois desas eleccións. Preguntarvos polo que apuntaban dende a oposición, non? Que dicían, pois se hoxe houbera eleccións, o PP perdería a maioría absoluta. Non sei se vos concordades ou non. Por exemplo, Alfonso. Home, non cabe dúbida que nun escenario de crise resulta tremendamente difícil revalidar unha vitoria por maioría absoluta. E máxime nunha crise como esta tan prolongada no tempo e que dun ano a esta parte pois, está sendo especialmente agresiva con determinados colectivos sociais, coa pérdida de emprego, coa pérdida de empresas a veces emblemáticas en Galicia, é dicir, unha situación certamente delicada. Eu penso que a Núñez Feijóo ou a calquer gobernante lle gustaría elixir outro momento para estar ao frente da Xunta, non? Pero, bueno, é un momento que lle tocou vivir e así o ten que afrontar. Por eso, el quixo facer o debate do Estado de Autonomía máis pensando no futuro que no balance do pasado, porque o balance realmente era negativo, pero era negativo en Galicia e no resto de España, non? Non sei, a verdade é que agora mesmo estamos nun momento en que dá a sensación de que pois AGE vai incrementando apoios a pesar de que está facendo unha oposición desde o meu punto de vista que moitas veces roza o histrionismo e a sobreactuación, que o PSOE está nun momento de cambio e, por tanto, vamos a ver o que dá de sí, non? Pero pinta ben o cambio ou non? Bueno, realmente é o cambio que elixiu o partido, non? E con unha maioría clara nunhas primarias na que efectivamente Besteiro partía como favorito, pero, bueno, na que corroborou ese apoio. Ten o hándicap de non estar no Parlamento, quer dizer, nesta legislatura dáse unha doble circunstancia moi curiosa, que dous dos principales, dous líderes da oposición son extraparlamentarios, non son deputados, non? E o cual leva a facer un tipo de oposición un pouco complicado. É máis habitual dentro do BNG asistir a esa circunstancia, pero menos dentro do PSOE. E, por tanto, bueno, pues o BNG, eu penso que de momento pues, está intentando reencontrarse, fixo aí uns esforzos para chegarse a, pues, non sei se tanto para chegarse a Beiras como para sementar algún tipo de disputa interna entre Beiras e a Esquerda Unida, non? Bueno, por tanto, de momento, pues, digamos que Feijóo ten un control da situación, pero sería difícil arriscado decir agora si revalidaría a maioría absoluta. Aínda que algunhas enquisas falan nese sentido, eu penso que é tremendamente complicado facer unha cábala, porque ao final a enquisa que vale é a do día da votación, non? A ver, quen segue? Bueno, efectivamente estamos ante un balance, cando se cumple un ano ou dous dunha legislatura, pois hai que votar a vista atrás. Tamén se vota para adiante, pero había dúas partes no tema que se suscitaba, non? Para min, este ano transcurrido, dende logo, certifica que a situación económica e a situación da sociedade galega non é millor que hai un ano. Bueno, casi poderíamos decir que era algo relativamente previsible hai 12 meses, pero desde logo a situación é mala. Digamos, a maioría da xente non vive millor que hai un ano. Diversos, claro, hai
podíamos revisar os índices estadísticos, económicos, de emprego, de unha serie de como están os sectores económicos. Bueno, xa se fai bastante isto, non? Pero logo tamén están as percepcións sociais, como se sinte a xente. E aí tamén hai inquéritos que se teñen publicado ao longo deste ano, donde se comproba que a maioría da poboación pois di que as cousas están mal, que, digamos, non confía, e isto é o peor, non confía moito, ou non confía tanto como podía confiar antes, en outras épocas, precisamente nos seus representantes, e isto a veces abre unha interrogante sobre cal vai ser esa relación entre os votantes, os electores, e precisamente os que están nos parlamentos, en este caso no Parlamento Galego. Eu, dito isto, si agora miramos para diante e en relación á pregunta, é previsível, cando se celebren, que haxa unha perda da maioría que actualmente disfruta o Partido Popular? Bueno, iso é máis complicado, como decía Alfonso, hai moitos factores, porque aí non é só o desgaste que vaya seguir tendo o partido de goberno, que eu creo que seguirá existindo mentres non haxa unha recuperación que o note mesmo os seus votantes, ou unha parte dos seus votantes, pero logo hai outra parte, e o desgaste é unha condición necesaria, pero a veces non é suficiente se a oposición non ofrece ao corpo social e as persoas que van votar non ofrece unha alternativa que resulte creível. E este é un problema máis complicado na oposición que hoxe hai no actual Parlamento Galego. A oposición está máis fragmentada que no pasado, atravesa cada unha delas diversas situacións diferenciadas e, claro, eu creo que o propio Feijóo e o Partido Popular está aproveitando, e notase moito, esas carencias ou deficiencias da oposición, cando a veces a forma de defenderse é decir, bueno, isto está, xa sei que non está ben, que non se di moito, pero xa sei que non está ben, pero que hai enfrente? E claro, isto vai buscando precisamente a creación dun estado de confusión ou de desánimo nos posíveis votantes desa alternativa. A ver, Luís. Bueno, que estamos peor que hai un ano, coincido, e é que é evidente, e que hai peor que 2, e moito peor que 3, e moito peor que 4, e así hasta, polo menos 5, bueno, hasta sempre, hasta estamos peor quizás que nunca, pero o último que decía Suso, que claro, enfrente, a hora de valorar ou de facer previsións, non de valorar, de facer previsións sobre o que pode pasar no futuro, claro, enfrente, pois probablemente tamén estén peor nese sentido que hai moitos anos de ofrecer unha alternativa creíble, porque antes era a oposición estaba formada por dúas patas, agora por tres, e esas tres, además, dá a sensación que se van equilibrando, o sea, polos últimos inquéritos, pois que están cada vez máis igualadas, non? E iso favorece o Partido Popular e eu creo que además vai a seguir así durante toda a legislatura, salvo que haxe un cambio de rumbo ou que o liderazgo de Besteiro pois despunte dunha forma, digamos, impresionante, que ten que ser moito, para que a corto prazo pois continue así esa división da oposición en tres partes casi iguales, porque algúns poden ter máis votos, pero mellor o BNG ten máis organización e ten un sindicato forte, o PSOE pode ter máis votos pero ainda se está formando, neste momento é unha incógnita o que pode pasar, entonces creo que, pero tamén plantearse que se hoxe, é que non ten sentido decir, se hoxe houvese eleccións, pero hoxe non vai haber eleccións, é que hoxe non ten sentido decir. Foi unha parte do guión, non? Cando se fai un balance do primeiro ano de legislatura, non? Se houvese unha maioría moi apretada, con 38, e alguno, pois, os de Ourense, como facían antes sempre, pois amenazaban, e bueno, pero hoxe Feijóo está moi sólido coa súa maioría, sin ningún problema, entón vai a durar 3 anos seguro, entón non ten moito sentido plantearse esa hipótesis a día de hoxe, non? Bueno, no, eu de todas unha discrepancia sobre o último que decía Luís. Hombre, eu creo que os inquéritos que se teñen publicado durante este ano o que transmiten a idea é de que a cousa está máis equilibrada que estaba no 2012, cando se celebraron as eleccións. A efectos, digamos, mesmo de porcentaxe de voto estimado,
e tamén de reparto de escanos. Digo que está bastante equilibrada no sumatorio das tres grupos da oposición e o partido do goberno. É certo que falta moito tempo e, claro, se está bastante máis equilibrado, van a adquirir moita importancia, ademais de como xogue cada quen e actúe cada quen, acertos e erros, vai tamén ter moita importancia as regras do xogo electoral. É dicir, o eventual cambio, como está anunciado pola maioría parlamentaria do Partido Popular, o eventual cambio da lei electoral nun contexto de igualdade entre os dous bloques, digamos, pode resultar decisivo. Digo, pode resultar decisivo. O que pasa é que ainda non coñecemos en detalle como vai ser a reforma. Intúese por onde vai ir, pero, efectivamente, chegado ao punto onde a cousa se pode xugar nun ou dos diputados, pois eso é decisivo. Pero os inquéritos, con brevidade todos. solo moi rápido, os inquéritos son inquéritos. Entonces, e ao mellor antes das eleccións do 2012, pois daban unhas previsións que máis ou menos se cumpliron, pero as da vez anterior non se cumpliron en nada. Entonces, eu creo que non se lles pode dar demasiado valor. Eu que dicía máis é que a oposición cada vez está máis igualada, cada un dos tres grupos que a forman. Entonces, eso perxudica a oposición no seu conxunto. Se é que, eu volvo a repetir, se é que Besteiro vai a optar por ir cos demais facendo o mismo equipo opositor, que non sei se desmarcará ou non, esa é outra cuestión. Besteiro de momento está mantendo unha línea moi prudente, non? É dicir, marcando moitos tempos, non sei se con medo a cometer algún erro inicial ou a dar algún paso en falso, pero sí é certo que apostou no Parlamento por unha persona veterana e un orador contrastado, é dicir, que non dá esa imaxe de renovación a priori, e de momento pois, está tendo unha presencia moi contada, é dicir, tiña unha maior presencia antes digamos, de ser confirmado no Congreso como líder do PSDG, que agora que xa formalmente xa é o líder do principal partido da oposición. Por tanto, vamos a ver, eu penso que vai ser un factor clave, como se desenvolve Besteiro, porque o Partido Socialista, antes da súa chegada, estaba nun claro risco de que fora igualado ou sobrepasado incluso por o voto descontento que neste momento aglutina a formación AGE, é dicir, que integra tanto a Nova como Esquerda Unida, non? E logo hai outro tema que a min me parece relevante, máis que estas enquisas, que son a enquisa que vai haber o ano que ven, que as eleccións europeas. Sempre son as eleccións máis denostadas, que se lles dá menos importancia, pero neste caso poden primeiro dar pistas, que é un tema xa de por sí relevante, e logo e dar pistas sobre todo sobre o nivel de desgaste do Partido Popular. E logo porque pode haber movimentos dentro do propio Partido Popular, é dicir, se está especulando de se algunhas persoas poden salir do goberno e que Mariano Rajoy pode aproveitar para mover banquillo, é dicir, tanto dentro do goberno como incluso no partido, donde a naide se lle escapa que, bueno, pues hai un desgaste especial de María Dolores de Cospedal, sobre todo co tema Bárcenas, non? Un tema que empezou levando ben e que despois se volveu un pouco contra ela, non? Por tanto, vamos a ver que ocurre con todo eso, vamos a ver se eso ten repercusión en Galicia, non vamos a entrar no terreno da especulación, antes criticaba eu o terreno da especulación nun tema moito máis serio como son casos diferentes, aquí se permite máis, non, nesta cuestión. Na política empezase a falar e empezase a decir que algo terá que mover un banquillo. Xa sabemos que o Mariano Rajoy é unha persona que non é, non sei se é tan credista ou non, pero non é de grandes aspavientos ni de grandes movimentos, e de feito mantivo aí a xente que estaba moi cuestionada, pero supoño que agora terá que obrigado un pouco por esta cita electoral, pois terá que facer algo, non? Rapidamente, do que di Alfonso, que pensades? Rapidamente, que temos que ir a publicidade. Bueno, eu sobre o que di a respecto de Besteiro creo que sabe a estas alturas pola súa experiencia política que é moi complicado que o Partido Socialista de Galicia obteña un apoio electoral suficiente como para plantexar un goberno en solitario. Por lo tanto, si se plantexa unha alternativa ao actual goberno do Partido Popular, vai ter que ser con outras forzas políticas. Eso, efectivamente, el, por outra parte, ten experiencia
de goberno de coalición co BNG na Diputación de Lugo. Sen creo problemas. Que, unha experiencia pacífica, digamos, non conflictiva. Agora, evidentemente non é o mesmo eso que unha eventual coalición de tres forzas e a nivel galego, non? Eu, sobre eso, pois, bueno, aí radicará en boa parte a clave de que dentro de 3 anos pode haber unha alternativa ao actual goberno. De todos modos, el vai ter que moverse agora nun difícil equilibrio, que por un lado dixo desde un principio que non era que a él non lle gustaba ese ruido do Parlamento, eses altercados, e por outro lado, é dicir, terá que manter unha actitud, unha oposición constructiva, creo que foron as súas palabras, e por outro lado tamén terá que facer guiños para entenderse co BNG e con AGE, porque como ben dice Suso, pois el vai a necesitar deles chegado o momento porque por si solo, obviamente, o Partido Socialista non é capaz de artellar unha maioría para gobernar, non? A ver, Luís. No, un goberno en solitario, conseguir unha maioría en solitario, sobre todo, mentras o PSOE español este na situación en que está, eso en Galicia sabemos que é impensable. Pero eu que creo é que ao mellor sí ten que plantearse facer unha oposición en solitario, esa é outra cuestión. E porque despois sempre se chega a acordos. Unha vez que pasan as eleccións, se olvida rapidamente as afrentas e tal, e despois o interés, os números hai que sumar e conseguir unha maioría e se consigue. Toda esa cuestión é esa, ao mellor o cambio na forma de facer oposición do PSOE, que eu creo que hasta de agora esta que estuvo levando a cabo non lle deu resultado, e o vamos vendo que foi baixando nas eleccións, sigue baixando nas enquisas, e así non vai a ninguna parte. Bueno, está interesante, poderíamos seguir por aquí, pero temos que facer descanso para a publicidade e a volta a falar de outras cuestións que hoxe tamén son noticias, así que nada, volvemos de contado no Faladoiro, non marchen.